pois comezando a explicarnos, non? Andas, ates aí a Pepe contigo. Bueno, pois eses exemplares que dicía eu antes que viñeron onte ata de Andalucía a interesarse por eles. A ver se agora podemos ter esta conexión contigo. Alba, adiante. A ver se agora, compañeiros, mira, pois este anaco valeu para que se chegara un pouquiño máis único a nós, para que collera confianza. Teño por aquí a Pepe, que é o seu criador. Pepe, bo día, que teñen os seus bois para que sexan tan especiais? Pois afortunadamente teñen cariño do propietario, como vedes, e teñen a alimentación necesaria e teñen a mellor alimentación que pode haber no mundo. Teñen bon clima, falo con eles enténdenme, veñen atrás de min, como vosotros vedes. Monchiño non ven desta maneira, como a este, que este naceu na casa, e aquel compreino cunha infancia, pois, un pouco desagradable, porque entre o propietario, que tiña moi boa genética, e mas eu decidimos pois cambiálo da explotación, cambiámoslo para aquí e ainda non chega a ser como é este. Este naceu na casa desde pequeniño. Eu dille, carillo, como vedes. Dicíalle vostede antes que lle falaba, que lles conta? Contolles o que lles vou facer durante o día. Cando me levanto, digo, ya tal hora vou vir aquí, vouche ter a cama húmeda, vouche facer unha cama ben, tú vas a estar ben, e contolle todas esas cousas. O problema máis grave que teño é cando os mando para despedirme del. Claro, que eso é duro porque son tan especiais que están a despertar interese de Cataluña, de Andalucía, os quere todo o mundo. Estes afortunadamente, sí, non é polo cariño, nin por nada. Fan o que lles digo, díxenche que a cámara que non, vente pa aquí. É un pouquiño rebelde, único. Non é rebelde, é que fai o que se lle manda. Isto é que dicen que o animal máis amigo do home que é o can. Antiguamente era o can que era o que andaba co home, o can é o cabalo, pero os animales son exactamente igual. Son moi intelixentes. Pepe, estamos a ver por alá a Monchiño, que pesa xa case os 1000 kilos, e ten un nome. Por que te puxeches Monchiño? É moi especial. Monchiño puñémoslo porque cando era pequeniño tuvo unha infancia moi mala, e cando decidimos traelo para aquí, dixo a miña nena, a miña Araceli, díxome, abuelo, é moi pequeniño, é como arraioso, pois puñémoslle Monchiño, e puñémoslle Monchiño porque era pequeniño, pero ao chegar aquí empezou a desarrollar, que eu penso, dicen que pasa moito de 1000 kilos, pero eu digo que non chega, porque eu sei o que é unha tonelada. Entón eu digo que non chega, porque eu tuve a Líbano, e tuve a Mars, e tuve a Brillante, e tuve en varios, e sei o que pesaban, en vida. Cal vai ser, e vai dar moito que falar, vai ser este, que xa único, que naceu con 74 kilos, e cando naceu, xa eu decidín castralo. Entonces, e como engordan tanto? Que lle dá vostede de comer entón? Doulle bon cereal, doulle que estean tranquilos. Nos vai a por Marcos, vai nos escapar. Non fai, non. Que faz, que faz? Compañeiros, estades a ver que, bueno, a único gustoulle o protagonismo, Pepe? Pero é porque ao levar a cámara chama a atención. A Monchiño témolo por aquí máis preto de nós. A Monchiño témolo aquí, que Monchiño xa está como se nacera casi na explotación, porque Monchiño estou con el todos os días, se non ve a naide, veño eu xunto del. E ven pa xunto de min como vai agora único co da cámara. Fixeronche ofertas por eles xa, non? Sí, pero ese faltanlle 4 anos, porque vai dar moito que falar. E os que viñeron ayer sacar o programa pa Málaga e pa todo eso, bueno, dixo Pablo Rico, que é moi experto en alimentación e en animales, dixo que sería o único de Europa, pero eu non me refiero a que seña o único da Europa, senón espero que seña de España. Home, eso seguro que sí. Bueno, vai lo vender por canto ao final? Cal? O Monchiño.
Monchiño vámoslo vender, non se pode dicir porque a xente rise de nosotros, porque estánse matando bois de 4 e 5 anos a 6 euros e a menos, que é unha ruína. O que pasa que, bueno, teñen unha alimentación mala, danlles silo de verde, danlles palla e pienso, entonces a alimentación é distinta, e non é o mismo comprar calidad e vender calidad que vender cantidad. E non é o mismo criarse aquí neste clima da Mariña Lucense, que iso tamén influe, non? Incluso na Mariña Lucense tamén hai algúns poucos que non cuidan como tiñan que cuidar. Pediríalle a todos os gandeiros da Mariña Lucense, por favor, que non dían silo aos becerros que estean mamando. Hai que alimentalos ben. Os pequenos, que os boten a mamar, que os teñan hasta os 8 meses, se poden, se a vaca non empreña antes, mamando na vaca, e que lles dían cereal, e que lles dían bon trato. Que eso é importante. Moitas gracias, Pepe, compañeiros. Pois nada, despedímonos aquí, xa vedes que aquí na Mariña Lucense hai uns bois de récord, e que Pepe, pois costalle despedirse deles, pero que son de récord. Quedades por aí con Monchiño e con Único. Hai un biquiño para Pepe e tamén pro cámara, que hubo un momento que estábamos aquí. Hubo un momento que estábamos aquí un pouco temendo porque Monchiño non o miraba a Bernardo con ollos demasiado amigables. Bueno, que vaya prezo sacadan estes animais, non? Mellor ter a Monchiño de amigo que de inimigo. Traemos tan só uns exemplos que avalan o auxe dos bois. En subastas recentes, en Galicia atopamos récords históricos. O pasado outubro, sen ir máis lonxe, en Silleda, pagouse por un boi mestizo, por este concretamente, 10.498 euros. Foi criado en Arzúa. Por certo, 20 euros menos, 10.469, pagáronse en 2022 por este outro, tamén mestizo, procedente desta volta de Maside, en Ourense. Son prezos pois que reflicten a alta calidade e a demanda dos exemplares do vacún maior que temos en Galicia. Pero fíxense agora, este é Pocholo. Foi sacrificado en 2018, daquela, como boi máis grande e caro do mundo. Natural de Guipúzcoa, no País Vasco, pesaba 2.000 kilos e pagáronse por el 40.000 euros. Digo daquela porque Pocholo tiña un parente. Este de aquí, Goliat, de raza rubia galega, por suposto, superou os 2.200 kilos, natural do norte de Europa, pero propiedade dunha empresa cárnica vasca. Estamos a falar de máis de 50.000 euros de boi, pero xa está ben. Con estas cifras astronómicas, nós non íamos quedar atrás. Unha cadea de restaurantes de Hong Kong comprou hai un par de anos este outro boi, que están a ver, de 2 toneladas, máis 2.300 kilos, por 30.000 euros. Chamábase Marelo, e saben onde naceu? Pois en Sarria. Aí queda iso. Os empresarios chineses viñeron ata aquí, ata a parroquia de Lier, para ver a Marelo en persoa. É que vaya personas que saíron aí de Lugo. Bueno, de feito, estou me acordando que no Misvaca, a maioría das vacas que gañan vellen da provincia de Lugo, non? Non é por nada, pero sí, algo terán eses campos. Bueno, Pepe, non me digas que é unha maravilla de home. O mellor do reportaxe Pepe, sen dúbida. Ese amor por o seu traballo, absolutamente. Ese amor por o seu traballo, ese respeto por o seu traballo é hasta emocionante. Pois sí, porque ademais é un home que na súa xubilación decidiu dedicarse á cría de superbois, que claro, estábamos comentando, claro, él intenta crialos, non matalos ata os 8 anos, como lle estaba explicando aí Alba, para tratar de, bueno, pues de criar eses superbois, de sacar ese beneficio, aínda que, bueno, pues corre o risco tamén de que polo camiño lle colla unha enfermidade, en fin, é como un hobby para él, non? Bueno, un hobby, pero pingües beneficios, Claro. Porque estamos falando de que o que ten aí, o cariño, que lles propicia, todos os cuidados, toda a alimentación, pero despois ten aí tamén unha boa xubilación con estes 2 exemplares. A min chamábame a atención porque levamos unha semana así como de noticias todas que parece
parece que Galicia é o escaparate do mundo. Temos estos bois, temos o actor de Superman comprando 20 rubias galegas, vacas, que parece que se enamorou delas e agora as súas fotografías están recorrendo o mundo, así que orgullosos nos temos que sentir, non? E todo ven desta xente do rural, que sabe como facer as cousas e como converter o produto galego, exacto, en produto de excelencia. É logo que dicía Gloria Pepo do amor polos animais, porque claro, calquera que non sexa Pepe do Chacino, vendo ao lado a Monchito, pois, non? A Monchiño, en fin, sai correndo, non? Sí, hai que alabar a valentía tanto do Cámara como de Alba nesta entrevista, pero sí que esa reivindicación que el fixo de que hai que volcarse un pouco na calidade, no coidado e no xeito de crialos. A min chamame a atención o de falar, porque dime de conta que cando lle dixo a Cámara xa che dixen que non, é como que este boi hoxe queda sen merenda por desobedecer, porque realmente hai unha firmeza e unha crenza firme e cuidado que ella está entendendo é que o boi automáticamente quedouse durante moito rato mirando para él posición de firme. Como dicía, non é rebelde, só fai o que eu lle digo. Efectivamente. Pero eu creo que isto tamén nos sirve para abrir un debate que é esa carne de boi que moitas veces hai dúbidas se hai ou non hai carne de boi, se realmente é ou non é. Eu creo que con estes prezos e coa escaseza de boi que hai realmente, porque isto págase como se paga porque non hai moito, evidentemente. Entón, bueno, pois aí temos un meloncillo.